Moito me gusta a mí tararexar, Moi bons días, familia. Que tal? Encenden unha potiña de auga. Imos facer pasta, home, imos facer pasta. Esperei un segundiño, a que non lle gusta a pasta. Ademais, hoxe, xa vos dixo moitas veces que as pastas é como este salvagarda que sempre vai quedar ben con calquer cousa. É como casi como unha ensaladilla ou como unha pataca que lle botas a calquer lado, sempre queda ben. E hoxe imos facer unha pasta de peixe, vale, dun bacallao de Scray, que lle chaman, espectacular, cunha parte un pouco extraña, cunha forma de facer unha salsiña de tomate sabedora non. O seguinte, recordado que os vou a contar agora, porque ides flipar, vou xuntar unha chea de cousas para dicir, como? Unha chea non que non son moitos ingredientes hoxe, pero sí unha forma de facer unha salsa de tomate totalmente diferente. Salsa de tomate, vale, que será esa historia bonita que vai acompañar a nosa pasta. Neste caso, pasta, escoita. Viras unha vez unha tubería así, Pacheri chamanlle a este macarrón de toda a vida grande como o mundo, espectacular. Pacheri. Non vou dicirlo máis veces porque despois saberás un italiano dirá que non se pronuncia así, tolai. Vale, non pasa nada. Moi bons días a todos, vamos a facer pasta, vamos a facer algo increíble. Mirade, temos por aquí neste caso, diríamos que unha parte que está entre a queixada e a aleta pectoral, vale? Como non é a cococha en sí, pero é a historia que vai pasando por aquí por debaixo. Depois falamos un pouco desas partes dos peixes que se están un pouco grandes, teñen moitísima graxa e non teñen espiñas. Por lo tanto, por eso imos aproveitar tamén esa pel e ese non espiñas para facer unha cousa ben bonita. Temos a pasta, temos un pouco de perexil, xa o vedes aquí. Temos por aquí tamén dous lomiños para acabar de facer con esa carne que ten bastante do Scray, dous lomiños para acabar de puntear tamén o noso prato. Temos as caparriñas por aquí, temos unhas olivas negras, temos allo, temos un chisco de viño branco e, por suposto, a nosa salsa de tomate, que vai acompañar absolutamente todo e que hoxe vai moi diferente. Agora sí, Vaya plato de pasta que vamos facer hoxe, Lidia, moi bons días. Bos días, Iván, como andamos? Xa verás como andamos. Eu ben, e ti? Sí, bastante ben. Bastante ben. Eu cos pés, decía meu pai. Como anda? Eu cos pés. Sí, home, non estás tan listo. Como estás? Que a veces non preguntamos, e non está de máis preguntar de vez en cando. Sabes que pasa? Que non temos costume de contestar a verdade. Bueno, eu sí. Sí, eu tamén. Eu sí. Pero non cae ben cando contestas a verdade. A veces non, a veces non, eso é certo. De feito, tamén escoita. Eu sei, a veces sí, depende o contexto e onde este. A veces non é que diga unha mentira, a veces calo. Que non é o mesmo, que non é o mesmo. E que sabes que pasa? Normalmente percíbese ben cando pregúntase con un interés real de saber, non? Como estás, non? Sí, interésome por ti. Exactamente. E moitas veces como estás e xa directamente cambias do tema. Non, como estás e faloche de min. Como estás? Porque yo o outro día... Eso é moito tamén. Pero eu son dos que saúdo no ascensor, que saúdo cando chego a unha tenda, que cando me vou do mercado digo abur, que cando chego ao equipo digo bos días ou tal. Gústame saudar. E a xente, en serio, agradeceo. A xente momia, a xente que non di nada. Estou me metendo contigo, que pasa? Podes dicir bos días, non pasa nada, Eu vexo que iso faise máis nos povos, pero nas cidades grandes non hai tanta costume de entrar nun sitio, nunha tenda e dicir bos días, Pois non? sí, non é normal. De feito, moitas veces, eu levo-me normalmente ben con toda esa xente, con todos os mercados teño que me levar ben, son cociñeiro, vamos a poñer as cousas onde están, tamén é importante. Pero, cando estamos aí un pouco nesa historia de todos os días véxote, todos os días, non teño que saber con que estás casado, se estás casado, se tes fillo, dame un pouco igual, se me queres contar eu tamén escoito, pero vos días, ou que tal, ou hoxe véxote mala cara, eso encantalle a xente, unha peixeira, hoxe que tal? Non sei se a todo o mundo lle encanta véxote con mala cara, pero bueno. E que lle chames polo nome tamén. Eso sí, eso sí, que te preocupe, a xente gustalle, se todo o mundo, se eu estivera aí a dixer, Ofelia, como estás hoxe? Ofelia di, estás falando comigo. Hai xente como a min que ten un problema cos nomes, sabes? Bueno, eso é outra... Pódome acordar do que lle gusta almorzar a alguén e non me acordo como se chama. E dame unha raiva. Sí, home, a veces, pero non pasaría nada, se non coñezo o nome, vas directamente, calquer cousa tal. Como estamos hoxe? Hoxe temos mala cara, dormimos beta. E despois hai xente que sabes que non lle gusta que lle pregunten, e non lle preguntas. A primeira pregunta é sempre, tal, e como vexas que fai un pouco así para atrás, digo, a linguaxe corporal. Esa
Exactamente. A esa persoa non lle temos que preguntar e xa está. Pero eu, a miña experiencia é que se falas polo nome, se tal, se lle preguntas como está, a xente está moito mellor. Neste caso, facedeme caso. Eu penso así. Mirade, temos por aquí unha parte de peixe, imos facer unha cousa moi extraña, non extraña, unha cousa diferente. Xa verás. Hoxe estou contento ca receita. Bueno, sempre estou contento ca receita, vale? Pero hoxe especialmente contento porque moitas veces non sabemos como dar sabor a unha salsa de tomate ou como podemos enriquecer e como podemos empregar eses pescados que nos poden traer pois, os nosos mares. Neste caso é un pescado noruego, vale? Bueno, por que estou facendo un pescado novo? Porque non encontrei o que quería, vale? O primeiro, para facer o que quero facer. Entón dixen, bueno, vou probar con isto porque estamos en tempada e non pasa nada. É un peixe migratorio que pode chegar a incluso a 50 kilos, pero normalmente é un típico bacallao noruego que se chama Skrei, unha raza, encántame porque ten unha carne bastante, pois, tersa. Pero aparte, como cheguei á peixería e as cabeciñas dos peixes doxe eran un pouco pequenos, dixen, bueno, pois vou coller este que é un pouquiño máis grande, vale? Digo a cabeza e esa aleta pectoral, porque estou empregando unha parte que quero que vexades comigo, mira, por aquí, porque vai ir directamente para aí e quero que a vexades. Ten oso, non ten espiña, é xusto onde está esa aleta que che digo que aquí está recortada, mirad, esta sería a aleta pectoral, vale? A que lle sai por aquí. Vale? A primeira despois da agalla, ok? Ten esa parte que moitas veces cando estamos funcionando nun lomiño, nun tal, é a parte que quitamos para facer esa suprema de peixe decente. Vale, pois o que imos facer hoxe é empregar a graxa, esa pel con todo, esa carne que ten, porque ao final ten moita carne, vale? E imos empregar sen espiña ningunha, simplemente cos osos que son os que configuran esa mandíbula, esa parte, ese peito inicial do peixe, imos empregala para saborizar a nosa salsa. Por lo tanto, botei aquí un chisco de aceite, nada máis, cólleme un alliño por ali e cólleme o perexil, porque imos facer unha cousa. Este é un plato, diríamos, moi italiano, verdad? Pero, porque é unha pasta, pero ao final, que italiano ni nada. Non se empregamos pasta que italiana, pero podemos empregar calquera outra cousa. O máis importante para min hoxe é ver como imos facer a nosa salsa. Entón, como o máis importante e o prato principal é a salsa de tomate, vamos a empezar xa cas cousas. Un allo ca camisa. Acabo de reventalo un pouco, metinlle aí un par de cachetadas, non nos pasamos, porque a ca camisa non queremos que se nos queime, agora vai meter un pouco de lume. E imos empregar cousas que tal, que a veces non empregamos, os propios talos, vale, deste perexil. Mirade o que estou a facer. Voume quedar cas follas para despois, e agora, aínda que hai algunha folla tampouco pasa nada, home, pero os talos dan moitísimo sabor, e despois eu podo quitalos e defender que os quito. Se meto, como teño que facer unha cocción, se meto a folla, vou na murchar moito. Xa me extrañaba que me pedires o perexil no principio. Vale, pois mira, aí vai. Vai ir aquí directamente e quero que friten un pouco. A veces ten algo de auga e pode saltar. Pasa moito co perexil, pero non nos preocupamos. Isto deixámoslo por aquí para despois, para a elaboración, acabar con ela. Vale, por certo, eu collín unha pasta, despois vou enriquecer, parece unha putanesca que lle chaman a este tipo de pasta porque leva alcaparra e porque leva soliva. Sí. Pero en realidade o que nos está a nos a buscar o xeito é desta maneira. Mirade, por aquí. Collo e aromatizo ese aceite con ese allo e con esas chismiñas, podemos unha cayena, tamén valería. E agora, directamente, vale, un chisquiño de sal. O sal é unha cousa que moitas veces empregamos sen sentido ningún ou sen saber por qué. O sal, ademais de salgar, tamén deshidrata, quita auga. E se buscamos nesa pel un chisco de sal, porque vou meter a pel por aí, vai facer que esa auga vaya seante e deshidrate e quede medio crocante tamén e saquemos rapidamente os seus sabores. Mirad o que estou a contar, vale? Porque moitas veces empeza a falar e bum, bum, bum. Se metemos sal, igual que unha peza de carne, esa parte, incluso podemos facer un pouco antes, vai a quitar mellor a auga, igual que cando falamos de sudar unha cebola, verdad? Metemos un pouco de sal para tal. Vale, mirade, peixe, vale? Para aquí. Eso é, está sequiño, importante que este ben seco. E agora, collo un pouco tal e vouno meter aquí. Vale, pode saltar un pouco. E imos intentar con ese lume forte que se empece a tostar, vale? E agora dirás ti, como que vai a salsa co peixe. Sí. Estamos a integrar esa parte, esa queixada, un pouco de queixada para baixo, a parte baixa da queixada, para, con esa graxa da propia pel, vale? Intentar que aporte tamén sabores e ese umami do peixe a nosa historia. Por lo tanto, o que facemos agora é un dos trucos. Normalmente, se temos tomate pelado e enteiro como este, podese meter directamente aí, vale? E despois ir machucando. Pero hai veces que eu xa aprendín. Ao final, o cociñeiro vai se facendo. Que cando lle premes, chiringa. Sí. Sí ou que? Sí. Vale, pois non vai chiringa.
Por qué? Porque vou coller... Elevas a camisa branca. Elevo a camisa E hai branca, que- porque branca estou... non E era negra, gustalle era ir negra. así como un pincel. Era negra, era a camisa. A min gustame como un pincel. Estou na tele. A ver, non é o mesmo estar na túa casa para dúas persoas cociñando Pero que estar despois podes facer para, promoción para de millóns de deterxente, galegos, entendes? Home, sí, home, ti. Claro, ti tamén para guapa sempre. Oh, caramba, no, a que non ves así co pixama? A que non? Vale, mirad o que Viría estou... ben cómoda, Bueno, a mí non me importaría. Vou dicir a verdade, a mí non me importaría. Eso sí, che. Eu podría vir con pixama, sí, pero peiteado, Pero meu lupi non mo quita ninguén. Xa di a Ainara que teño... Ainara que está aí en riba, A que está sempre... Estás aí, tío, que estás ou non estás? Estás aí, sí que xa te vi. Esa sempre di o mesmo, que de que co tupé non lle deixo ver as cousas. Home, que teño un plazo, guapo, non, Que pero che un dure, pelazo. que che dure. Vale, mirade, o que vou facer agora é darlles a primeira volta. Quero que vexades xustamente isto. Ainara, colla aí logo, vale? Que se está tostando ese peixe, que xa está empezando a dar sabores, que estamos tamén con ese perexil e con todo. E agora, antes de que se nos siga queimando ese perexil, esas cousas, porque está lume forte, o que vou facer é meter estes tomates aquí. Porque vou a traballar con eles inicialmente, camao, así. Porque, mira como sabe. Vale, entonces vounos machucar aquí un pouco, continuo e tranquilidade, para que sepa que non me van chiringar. E a partir de aí, vounos botar por riba do peixe e vounos deixar uns 15 minutiños, máis ou menos, para que se vaya desfogando. Non queremos unha salsa de tomate moi tupida, medio natural, con ben de sabor a peixe. Ese peixe sabedes que en pouquiño está feito. E así tamén aproveitamos para que esa auga, bueno, acabe de ferver e meter a pasta, que son uns 15 minutos de pasta que desémola. Así que che parece a receita? A ver. Pois o peixe ao final queda como máis desfeito na salsa. Non só é para darlle o sabor, o peixe vai na salsa. É parte Despois, da salsa. de feito, eso, despois imos escollelo, como son osos, imos escollelo e vai meter na salsa. E ademais vamos a meterlle uns taquiños de eso, Porque estaba a pensar que ao final temos un alimento moi ben aceptado, que é a pasta en xeral, a maior parte da xente acepta perfectamente a pasta, pero o peixe é un alimento que non sempre é ben aceptado. Moitas veces tamén a cativada na infancia, sobre todo na etapa dos 2 aos 6 anos, Sí. é un dos grupos de alimentos que se tende a rexeitar, non? Por unha etapa Por que? evolutiva. É algo evolutivo, bueno, primeiro, hai diferentes motivos. Primeiro que as necesidades nutricionais cambian, pasamos a unha etapa de crecemento moi lento, non é rápido como os primeiros anos de vida, as necesidades nutricionais baixan. Despois tamén está medo a probar cousas novas, non? Parece ser que ten un contexto evolutivo de, pois, os velenos ou cousas que non son coñecidas. Pero se o das de primeira de todo ese peixe non o podes dar pola idade. O peixe ten unha idade para meterlle ao rapaz, non, verdad? Non. Eu creo O peixe dende os 6 meses. Eu creo que nos sitios onde o peixe está máis normalizado, que ves na casa e tal, o rapaz non é tan reticente ao Non é peixe. tan reticente, pero aínda así hai unha etapa na que comezan a rexeitar cousas. Moitas veces pode ser pola cor, pode ser pola textura, pode ser polo cheiro, pode ser polo sabor. É importante que podamos averiguar cal é a causa do rexeitamento, non? Totalmente, Para claro. iso podemos facer probas. Podemos facer a proba de cambio de textura. Bueno, pois o bacallao, pois en lugar de facelo fervido, podo facelo ao forno, podo facelo nunha salsa, Perfectamente. podo facelo nunha albóndega, así sei se é o sabor ou é a textura, non? Claro. Quitarlle a pel, que a veces a pel a min encántame, pero tamén onde vai, que buscar un pouco tamén as historias. A cor, ás veces rexeitan cores, por iso que Ollo e comida van xuntos 100%. Por iso que é importante saber que é a causa do rexeitamento. Vale. Si só rexeitan algunha especie de peixe, Vale. pero comen outros Pero peixes, comen outros. non temos que preocuparnos. Digo porque ás veces nos xera moita preocupación e que isto antes o comía, ora non. Non hai problema. Pero si rexeitan por completo o peixe, por exemplo, ou un grupo de alimento Sí. calquera, O verde, que tamén, non? O sea, sabes, verduras e como o rapaz, ahora son quere comer pan, tampouco entremos queixo. en pánico. O que temos que facer é cubrir esos nutrientes por parte de outros alimentos. Por exemplo, no caso do peixe, cubriríamos, por exemplo, Escoitamos. o iodo con sal iodado. Sal iodado, E os perfecto. omega 3 podemos cubrilos, por exemplo, con aceite de liño, sementes de chía, con noces ou con outros alimentos que poden ter omega 3. Noces e froitos secos en xeral, non? Sí, Ten as noces máis, pero... As noces o que as máis, noces vale, máis. perfecto. E o de aceite de liño xa os teña escoitado, a liñaza en sí é tamén moído e tal, hai xente que o e fai as en sementes, pastéis, as sementes de liño, as sementes de chía tamén. Por iso que non
non entremos en pánico comenzando a obrigar a comer polo medio que isto antes o tomabas e forzo un pouco. Non. Bueno, eso moitas veces falamos en plan que estamos intentando buscar esa parte tamén un pouco educacional dos pais aos fillos, aquí dende un discurso evidentemente profesional de Lidia que pues, está todos os días barallando con este tipo de cousas, pero é importante tamén eso, que non entremos en pánico, que eu entendo como pais que queramos o mellor para os nosos fillos, pero a veces o mellor que pensamos nós non é exactamente o que hai. Por eso xente profesional como Lidia e que está traballando neso, pódenos dicir, mira, hoxe unha tempada no que o peixe non está entrando, non fustiguemos, non botemos, sempre dicimos, é moi importante, unha loita na comida porque vai a peor, nunca mellora. Exacto. Eso nunca mellora. Por lo tanto, as noces gustalle, vamos a meter un pouco máis de noces e de grupos. E se non nos acordamos e tal, podemos ir a... Hai que mirar e falar cos profesionais. Mirade, nós, aquí, auga fervendo, xa sabemos sempre que a pasta colle a sal, o sal que necesita, que precisa. Moitas veces, cando se fai tamén un chuletón, pos un pouco de salsa así por riba e vai tirando. Por lo tanto, agora, que son uns 15 minutiños de pasta, vamos meter isto aí, pasta, sempre en auga abundante, metemos ben de calorciño, vale? E vamos a meter esta culler, que non pasa nada, que ten algo de tomate, que é sabor para todo. Removemos un anaco, vai empezar agora a ferver a pelouros rapidamente, porque lle metimos eso, xa non tapamos, non pasa nada, é o que si vamos tapar, vale? É a nosa salsiña. Mirade como está quedando, vale? Ese líquido que trae a propia... Esto era un tomate en conserva, no pelei eu, pero podríamos pelalos nós. Mira o que está pasando, está facendo xa... Mirade que moitas veces decimos, pero vai tan rápido, sí, non pasa... Estás a cocer ese peixe, a que lle vou dar a volta un segundiño de nada para que esa... Mira. Mira, ven aquí un segundo, ven. Dicías ti a carne, mira esa carne, xa que está pasando. Vale, ese o allo. Moi ben, mira, pero mira a carne, mira. E vais ir quitando. Eu que vou facer é deixalo aquí tapadiño un anaquiño máis, como son osos, non me dá, non teño problema, está casi feito, sabes? Pero vamos a darlle esos 10 minutiños máis. Ese chisquilichasqui que necesitamos para que isto non vai pa aquí, a ver, espabila, mira. Mira onde vas. Eso xa non preciso. Era para que fervera, pero agora gústame que fervas sen tapar, vale? Pero esta sí. Esta para aquí, chisquilichasqui, estamos aquí, veña. Vamos. Mirade, agora o que imos facer é quitarlle a pel a estes toradiños que teñamos deste bacallao, vale? Esta pel podemos sempre empregala para outra elaboración, non pasa nada. Agora xa temos prácticamente a nosa salsa feita, así que non pasa nada. Isto, metémolo, vou facer unha cousa. Voume quedar con isto por aquí, ben bonito, un segundo, non teño que cortalo, vou facer o revés. E vou quedarme con isto, mirade, vou facer como unhas dentadiñas, vale? Deste peixe, así. Que imos meter tamén en taquiños para que antes me dicías, vai integrado, non integrado, como vai a textura? Bueno, podemos facer un pouco de todo. Uns cachiños por un lado, vale? Que teñan un pouco de presencia e outro agora que valo ver como está un poquinho máis machucadiño, máis feito. Van a ser diferentes texturas de peixe. Exactamente. Vale, pois mira, isto é un exemplo xustamente o que dicía de adiviñar que textura desagrada, non? Pero é importante tamén, non sei como vas a servir, pero si estamos neste caso de intentar probar esta elaboración para incorporar peixe de outro xeito, servila por separado, non integrada. Que pasa se integramos todo xunto? Van a rexeitar o plato completo e non temos outra comida. Entendo o que dis. A hora de servir, Pois que cada quen se sirva, incluso dependendo da idade, servir no centro da mesa a comida por separado, a salsa por un lado, a pasta por outro, e permitir que se sirvan por eles mesmos. Por eles mesmos, vale, entendo perfectamente. Porque servir xa directamente no prato é como que xa xera presión. E o mellor, hai nenos que non están preparados, xa lles xera preparo, probar. Teño que comer isto. Bueno, isto, ao final, é ter un pouco de práctica e trucos para estas cousas, pero mira, eu do que os rapaces sexan o máis independentes posibles na comida, para min é algo esencial. Digo-vos que moitas veces dis, non son capaces de facelo. Non que va. Os rapaces sempre sorprenden. Sempre. Non lle damos a oportunidade, xa non confiamos. É verdad, digo totalmente en serio. Eu teño sobriños, non teño fillos, non vou mentir, pero vexo como o que tiña 7 anos, ainda non facía non sei que, agora o que ven detrás pero se con 2 anos xa facía o que non facía. É que non podía, sí que podía, non lle deixaxe, amigo, Vale, mirade, isto por aquí. Temos o peixe por aquí. Mirade agora esta auténtica maravilla. Pero un segundiño. O que che vou facer eu é maravilloso. Vas ver o que che dicía das texturas e do que estamos a facer, vale? Porque esta pasta se lle queda moi pouquiño, quero acabar a elaboración con vos aquí. Entón, collo esta salsiña de tomate, mira como se desfai o peixe.
Entendes o que che quería dicir de... De feito, podo facelo aquí, directamente. Miña, vide aquí comigo. Vou no del facer aquí. Se por algunha contra quixéramos que isto non fose desta maneira, polo que está comentando Lidia, podemos poñer aparte isto e comelo nós, xa lle dimos o sabor a tal, pero hoxe, que non estou facendo eso, para tal, pois o que facemos é escoller, vale? E quitar esos osiños que eu, sen tocar nin cas maus, xa sei que vai, mira desta parte. O que vos decía antes deste peixe, vale? Que desta parte do peixe, que non ten espiñas, que ten estas cagadiñas por aquí e que podemos ir sacando. Isto para chuchar é unha auténtica maravilla. Vale, seguimos, destrozamos esta parte, vale? Temos a lista, quitamos, polo tanto, estes osos, vale? Se está a miña nai aquí, é unha auténtica para isto. Tamén a xa empeza, estás tirando mellor que o que... Sí, xa o sabemos, a xente que nos gusta o peixe, sabemos que isto é unha parte maravillosa. E aquí este osiño. Mirade o que vos dicía, nada de espiña, unha parte perfecta por rapaces, do que falábamos un pouco tamén antes, porque as texturas, supongo que tamén ese medo, esa historia tamén pode ter un pouco que ver. Tiemos algo de viño aquí, vou meter outra vez algo de calorciño bonito. Sabes que pasa? Que ás veces non podemos conseguir introducir un alimento. Isto pode suceder. Vale. Non todos os alimentos sirven para todos os rapaces. Cada quen ten particularidades, non? Por eso digo que non obcecarnos e se temos dúbidas de que estén a cubrir axeitadamente o seu valor nutricional, pedimos axuda e ás veces incluso temos que suplementar. É mellor aportar nutrientes ás veces, nalgúns casos, suplementando que forzando a comer que non vai a funcionar. Hai rapaces cos que non vamos a poder, non? Pois, por exemplo, rapaces con trastorno do espectro, bueno, trastorno non me gusta, rapaces coa condición do espectro autista, por exemplo. Vale, sí. Pode suceder que ás veces non conseguimos introducir un alimento porque son moi ríxidos, non pasa nada. Podemos suplementar ese nutriente e non temos que facer de comer un xeito, o sea, un momento desagradable. A comida ten que ser un momento agradable para compartir en familia, ten que estar asociado a experiencias agradables. Evidentemente. Bueno, isto dicímolo sempre aquí, algún dirá, o que sigo esta chevo dirá, pero isto xa, e vamos volver a dicir, que é importante meter na cabeza. Ás veces as cousas entran tamén pouco a pouco por tal. Mirade, a pasta perfecta de cocción. Moitas veces eu aquí, neste puntiño, un chisquiño de nada de aceite. E sempre, acabando xa de facer a receita, un pouco de auga desa cocción. Mirade como fago eu, aquí, así. Mirade porque isto vai de contado, vale? Non preciso máis, se preciso un pouco máis, deixo isto por aquí e tiro. Vale, por qué? Eso aguanta aí perfectamente. Agora, nós o que facemos é ter a pasta lista. Temos o allo ainda por aí, xa medio cocidiño. Mirade como xa saca a camisa. Mira, isto é maravilloso. O mundo da cociña, déxame un segundo, o mundo da cociña é maravilloso. Mira a ver un segundo desde arriba ti. Ainara, que xa metín contigo. Mira como aplasta ese allo. Ai. Este allo, isto facía a miña nai moitas veces cas lentellas. Bueno, isto unha torrada é outra cousa. Vale, xa temos o sabor tamén todo aí. Ben, e agora, como non precisamos moita cousa máis e temos o noso podía coller agora un wok, que antes pensei, vou coller un wok, traslado unha cousa para outra, xa non vou empregar nin wok nin nada. Temos salsa con peixe feita, mirade todo o peixe que me deixou esa elaboración, esa queixada, vale? Un chisquiño desa auga tamén de cocción que temos por aquí, acabamos de dar un pouco toque, vemos un pouco a textura, o tomate gustanos tal e como está, e agora empezamos nos a traballar. Peixe, mirade, por aquí, eso é, non ten nada de sal, aquí sí que xogamos xa un pouquichiño, vale, para acabar de salgar. Ollo, aquí, unha cayena non lle vería nada mal. Eso é, un chisquiño, veña, todo perfecto, collemos a nosa pasta, vale, que está aquí, e facemos o mesmo. Como ten algo de líquido, vamos a seguir remexendo. Mirade como vai caer este pacheri, na nosa pastiña, perfecto. E agora cólleme o que me queda, esas as olivas e as alcaparras. Maravillosas receita, porque mira este peixe. Por favor, mira esta salsiña, mira como estamos agora a gobernar todo. O ramiño de perexil por aí, ese allo medio picado. E agora queremos que a salsa acabe de coller. Sempre deixo a pasta un minuto, 2 minutos, un pouco por debaixo da súa cocción real. Por qué? Porque me encanta agora que vaya collendo ese toque. Pasta hoxe, casi o natural, esas olivas, mirade. Tac. Hai algunha vez que vexo a xente que as olivas, e vou facer as dúas cousas. Vou meter un par de olivas tamén cortadiñas. Isto é cousa da casa, cortadiñas. Por qué? Porque lle dan un toque diferente, vale? Dentro da pasta. É porque se meten un pouco máis ca salsa. Isto tamén, se non vos gustan, digo sempre, a min a oliva negra é menos coñecida ou menos gustosa que a verde para a xente. Menos empregada, sí. Coñezo moita xente que di, a min as verdes sí, pero as negras non.
igual non colliches unha boa. Isto como todas, calidades son as calidades. E estas van ir así, vale? Agora, nese punto de cocción, que ainda teño algo de salsa, vou mirar tal, vou coller estas alcaparras. Aquí estamos xa xogando, moi parecido a esa putanesca, sí ou non? Vale, esas alcaparras que ten ese toque de ácido. Que pouca xente vale, emprega un chisco aquí. de vinagre, un chisco de tal, moi pouco. E estas fritas meten medo, vale? Aquí, estas así, e agora, se tivero que vos dixen un pequeno wok, estaría bailando con ela, pero se non bailo igual, mira como bailamos nos nuestra cheva, mira. Esta pasta aquí agora, hai algún que dirá, mima, eso que parecía que non tiña sentido, agora está empezando a coller sentido, por suposto. Ese líquido que se vaya chupando, recordade, por que empregamos este pacheri? Por que facemos estas cousas? Porque así a salsa métese por dentro, tamén ese peixe e tal. Vale, aquí, pastiña con ese escrei hoxe que podría ser perfectamente unha lubina bonita, o cogote dunha pescada, vale? Que tamén nos valería, o que pasa que a xente dirá, home, se tes un cogote dunha pescada de celeiro, calquera historia así, meterá no forno e forala enfornada. Que máis dará, que máis dará? Que se me vai unha por aquí. Onde non. Así que, un minuto máis. Seguimos facendo isto. Hoxe, nin queixo nin historias, e nun chisquilichasqui, empratamos e comemos. Aí o tes, Me dará conta que non va queixo. Hoxe cociñamos pasta en salsa de peixe. Comezamos poñendo auga a ferver para cocer a pasta o tempo que indica o fabricante. Ao mesmo tempo que engadimos un dente de allo enteiro e os talos do perexil nunha tarteira cun chisco de aceite, xunto coa queixada do peixe, deixando que se toste uns minutos, soltando así todos os seus sabores. Mentres, nun cunco machucamos os tomates pelados coas mans para incorporar a nosa tarteira cun chisco de sal e pementa, deixando reducir uns minutos, para engadir un pouco de viño branco e cociñar ata conseguir unha salsa perfecta. Tras ese tempo, escollemos as queixadas e engadimos o lombo de peixe cortado en anacos xunto coa pasta, as olivas negras e as alcaparras, para remexer o conxunto, empratando co perexil picado por riba e a papar! Home logo, home. Pero ti, non ves isto? Que salsa fixemos con esa queixada, con esas agallas, que non é agalla, pero con esa zona que moitas veces dicimos non é bonita, non tal. Mira como arrepaña o peixe inda que este así desmenuzado nunha salsiña de tomate. Eso sí, despois colles unha pasta, neste caso, pacheri, que lle chaman por aquí, eu non sei, unhas olivas negras, unhas alcaparras, esa historia ben bonita toda collida, con, bueno, con sabor, sí ou que? E faz unha pasta perfecta de peixe do Estáchebo. ¡Aburiño! Daño un toque esas olivas, Sí.